que queremos facer con este calendario que hoxe empeza aquí, que continuará en Ourense, en Coruña, e que o faremos as veces que faga falta, a primeira deles é que pedimos respeto como gandeiros e como personas. Non podemos permitir que 3 ou 4 ecologistas que presumen de ser ecologistas con sueldos públicos nas universidades ou de funcionarios nos digan que non somos un peligro para a salud. Non podemos permitir que un membro do goberno, cando estamos pasando mal sin cubrir os costes de produción, nos axude chamando aos consumidores para que non consuman carne en xeral. Non podemos permitir que cando se fala da produción de carne se confunda unha explotación familiar en extensivo de vaca, de ternera galega, de nodrizas, de Suprema, con un cebadeiro industrial de Mérida ou de Barcelona, ou que a carne que están traendo nun acordo de Brasil ou de Argentina. As explotacións familiares, os que teñen as vacas que os botan pola mañá para o prado, que maman os becerros, que venden esos becerros de calidad, non son os que crean o problema no cambio climático, non son os problemas que contaminan, son os verdadeiros protectores do medio natural. Que a aldea de Piedrafita, dos Nogais, de Cervantes, da Fonsagrada, se vai a manter o día que cerren as explotacións de carne? Que vai pasar nesas fincas que hoxe fan as vacas de limpieza e de desbrozadora? Van poder aí actuar os bombeiros para apagar os lumes? Desaparecen as aldeas e resulta que nós somos os culpables dos gases de efecto invernadero. O primeiro que temos que facer é diferenciar o noso modelo de produción dos que producen miles de kilos de carne con becerros en cebadeiros industriales que nada teñen que ver ca nosa actividade. O segundo é preguntarnos que nós non queremos, non vimos chorar máis subvencións. Queremos que se pague o produto polo que vale. Nin siquiera queremos que o consumidor pague máis polo kilo de carne. Queremos que o que paga o kilo de carne se reparta de xeito xusto. Cada 100 euros que paga un consumidor na tienda por vacuno de carne, só chegan ao gandeiro 38. E ese gandeiro é o que botou no mellor dos casos e todo lle foi ben 2 anos para esperar para poñer ese becerro no supermercado. Os 400 tratantes que viven de vender becerros dedicanlle media hora a leválo da casa ao matadeiro. O matadeiro dedicanlle 3 días para leválo ao centro de distribución. Os que estemos o riesgo témolo nós. Non nos axuden, pero que non nos ataquen, que non nos creen desprestixio na sociedade, que non nos digan que é máis importante protexer o lobo que protexer os becerros ou os gandeiros. Que non nos digan que vai haber unha política agraria comunitaria para axudar aos que viven e traballan nos povos, se despois nos van a dicir que iso é para crear o que se chama ahora modernamente ecoesquemas ou exigencias medioambientales que non nos vai chegar o que cobramos para poder facer o que nos exixe. É certo que non vamos a tratar de pararlo, pero están nos mandando un borrador de exigencias para ordenar o sector de vacuno de carne, donde parece que está pensado para insultar a inteligencia, feito por directores xerales de protección dos animales, que nos veñen dar clases de como hai que manter o bienestar animal, donde nos dicen que temos que facer 2 ou 3 veces ao ano un análisis da auga potable que beben os animales, donde nos dicen que a cama dos animales ten que estar sin arrugas no cemento, seca, con bienestar, que ten que ter unha temperatura ambiente de confort. Parece que estarían pensando nas persoas que viven. Preocupa ao gandeiro o bienestar animal máis que a ningún deles, pero preocupa que aquilo que nos exixan teña posibilidad de poderse executar por rendimento. Se non damos alcanzado un salario mínimo interprofesional que ten garantizado calquer traballador, como nos van a pedir inversións que non damos feito ni nas nosas casas onde vivimos? Temos que empezar a explicarlle ao consumidor que toda a carne non é igual, que non é igual a carne de Suprema que a carne dun cebadeiro, que non é igual un cebadeiro
de Galicia e con Cebadeiro Industrial de Tarragona, que non é o mismo a carne que se trae con un control sanitario exquisito día a día de trazabilidade dunha explotación galega das miles de toneladas que veñen de Argentina ou de Brasil, donde esas vacas non viron un veterinario na súa puta vida. Non podemos pedirles competir no mesmo mercado con exigencias distintas. Queremos que neste momento que os precios que cobramos se parezcan polo menos aos que cobrábamos no 2015 co IPC. Se vos dades conta, temos os mesmos precios, pero a vida non costa o mesmo hoxe que hai 6 anos. Non costa o mesmo producir un kilo de carne hoxe que hai 6 meses. E por desgracia non tocamos teito. Xa nos están falando dunha nova suba dos piensos. Vai haber unha suba dos abonos. Hai unha suba dos plásticos. E nós somos os únicos que non lle podemos poñer na factura porque nós non facemos facturas. A nós fannos a factura os da electricidade, fannos a factura os do pienso, fannos a factura os do abono, pero tamén nos fan as facturas os tratantes e os matadeiros que veñen polo becerro. E iso non nos sabe o consumidor. Nós queremos simplemente poder trasladar o que nos costa producir o kilo de carne e ter un marxen de beneficio. E hoxe estamos aquí diante da subdelegación do goberno. Nos explicaron por activa e por pasiva que a nosa solución non viña polos contratos. Os contratos iban ser o reflexo por escrito de que nadie nos podera pagar por debaixo do que nos costa producir. E hoxe aquí, diante da subdelegación, lle decimos ao Ministerio: a lei di claro que non nos poden pagar, pero o están facendo. E vostedes o saben. Que van facer contra aqueles que non están cumplindo a lei? Se a min producir un kilo de carne me costa 5,35, como é posible que me estén pagando a 4 e non haxa unha intervención para sanciar o que incumpla a lei? Queremos contratos, pero queremos contratos con precios que cubran os costes e que permitan vivir dignamente. E sobre todo por dicirle á sociedade que podan vivir sin a carne de calidad que lle ofrece os gandeiros galegos, pero non van a poder vivir o territorio galego sin os galegos que xestionen ese territorio. Démonos a valer, sintámonos orgullosos do que facemos. Non somos os contaminadores, ni somos os que cambiamos o cambio climático. Todo ao contrario. Entre todos os animalistas e todos os medioambientalistas ecologistas non fan polo territorio e polo medio ambiente que facedes vos cada día porque vivides ali e cuidades ese territorio. Expliquémoslle á sociedade o que facemos. Expliquémoslle e exixiámoslle aos gobernos que temos direito a vivir dignamente do noso traballo. Parécenos moi ben que se garantice o salario mínimo interprofesional a todos os traballadores. Nós tamén somos traballadores e queremos ter unhos ingresos dignos que nos permitan vivir dunha profesión digna da que se ten que sentir orgullosos os ciudadanos e non criminalizarnos. En eso temos que exigirle ao goberno que empece por cambiar el mismo eso de señalarnos e crucificarnos un día sí e outro tamén. Isto non fixo máis que empezar. Esta batalla vamos a ganar porque temos razón. E vamos a ganala ca complicidade da distribución, pero tamén dos consumidores. Pero temos que, máis días como hoxe, facer unha terapia para explicarlles cal é o que facemos e cal é o produto que lles vendemos. Gracias por estar aquí. Continuaremos, pero facendo máis organizados para que nadie que teña o problema e queira estar con nós teña a posibilidade de non estar porque non se enterou. Gracias a todos e sentide a sensación de que hoxe non foi un traballo en vao. Vamos a lograr que se anticipe a política agraria xa a partir da semana que ven. Vamos a lograr que todos os gandeiros que teñan un solo ataque de lobo e da que están suprimidas as axudas as teña que pagar a Xunta porque ten a responsabilidade patrimonial. Vamos a exigir que os seguros de ganado de vacuno se impliquen e se podan poñer cartos por parte da Xunta hasta subvencionar o 65% do seguro de vida e hasta o 80% da retirada. Vamos a exigir o que é noso, pero sobre todo vamos a loitar para que o noso ingreso, a nosa nómina, que é o precio do quilo da carne, figure nesos contratos por escrito e se cumpra a lei de que nadie poda pagar menos do que costa producir. Gracias a todos. Este sector necesita profesionalización
Unións Agrarias está traballando na profesionalización deste sector. Hoxe aquí estamos a protestar pola viabilidade das explotacións e pola profesionalización deste sector. Eu quero me parar simplemente en dúas cousas importantes. Son imprescindibles a posta en marcha dos contratos homologados. É imprescindible que se cumpla a lei de cadena, é imprescindible que sexamos capaces de negociar de tú a tú coa industria, porque senón lévannos por diante. Non é de recibo nin se pode explicar coas subidas de costes que temos a hora de producir, que non seamos capaces de repercutir eses costes na venta dos nosos produtos. A lei da oferta e a demanda aquí non opera, a lei da oferta e a demanda aquí non funciona e simplemente temos que engrasar o mecanismo para que a lei funcione. Decirvos tamén que temos denuncias postas contra as industrias galegas que non teñen contrato para que os poñan en marcha a maior brevedade posible. O contrato ten que ser de tú a tú entre a produción e a industria e o contrato ten que garantizar os costes de produción. Non pode haber nin a venta dun solo xato que polo menos non cubra o que nos costou producir. Eso dicio a lei da cadena, eso vámoslo a cumplir, eso para nós é lei, e esa lei vámola a aplicar ao 100%. Decirvos tamén que vamos a ir pouco a pouco buscando a maneira de ter capacidade de negociación coa industria. Iremos falando con cada un de vos ao quieto e ao pouco para organizarnos. Non podemos seguir vendendo ao precio que nos obliga a vender a industria. Temos que ser capaces de repercutir as subidas que están nos nosos costes de produción aos produtos que nos vendemos. Nas zonas onde desarrollamos a nosa actividade non hai nada máis que facer. Estamos a falar dun problema de país, estamos a falar dun problema que ten que ter solución a medio, a corto e a largo plazo.